Na Fonsagrada atópanse algúns dos tesouros naturais e paisaxísticos máis atractivos de toda Galiza. Por os seus camiños transcorren numerosas rutas onde gozar destas contornas. Unhas delas é a do Rellouso, situada a escasos 5 km da vila e que dá comezo na Porteliña, na igrexa de Cagonal dedicada a Nosa Señora de Lourdes. Atravesando a carón das numerosas mostras de arquitectura popular que alberga esta aldea, hórreos, palleiras e as tradicionais casas de pedra, adentrámonos nun sendeiro observando a poucos metros a fonte da Chousa. Continuamos o traxecto baixo a protección dun bosque autóctono de carballos e castiñeiros, chegando ata o rego da Porteliña, o cal atravesaremos por unha ponte de madeira. Neste punto desviámonos uns metros do traxecto para contemplar os restos dunha fermosa seimeira. Seguindo o curso deste río podemos observar dous pequenos saltos de auga e máis un bosque de galería, conformado por amieiros, salgueiros e bidueiros, o cal nos conducirá ata a outra ponte, a través da cal chegaremos ata o mazo da Porteliña. Unha hora e media de camiño onde o son da auga e a natureza son, novamente, as protagonistas.